Ola a todos e a todas. Hoxe estamos aquí de novo, na radio Fábrica de Poetas, un novo programa e con novas seccións. E como sempre decimos, un poema bonito e todo comeza cun sorriso. Hoxe comezamos ca sección de mascotas, tan importantes na vida da veciñanza de Guitiriz. Damos paso a Arale, co poemario Podería facer de pis en riba, de Marchuriano. Un bo título, verdade? Agora sí, adiante, Arale. Hoxe os vou ler o poema Lamo o teu nariz, lamo o teu nariz, lamo o teu nariz de novo. Arrastra os uñas polas túas pálpebras. Ah, estás desperto, dame de comer. Un bo poema, verdad? Pero agora temos unha nova sección, Lucía con mulleres históricas. É unha sección moi importante para remembrar e recordar as mulleres tan importantes para nós. Entón, sen máis dilación, deixamos con Lucía. Hoxe vou falar de Frida Kahlo. Frida Kahlo nació el 6 de julio de 1907. A los 18 años sufrió un accidente automovilístico que le cambió la vida para siempre. En el hospital, su familia le construyó un caballete para que pudiera pintar en la cama. En 1927 conoció a Diego Rivera y en 1929 se convirtieron en pareja, convirtiéndose en una pareja famosa, ella por sus autorretratos y él por la política. Moi ben, Lucía, moitas grazas. Agora, como a costume, temos a sección de natureza, entón deixovos con Sofía e Nicole. El libro de la ciencia de la jardinería del Dr. Stuart Farimon se trata de datos científicos para poner a prueba la sabiduría popular y desmentir algunos mitos, creencias y teorías más comunes de la jardinería. E agora deixamos con un poema titulado A coruxa canta e anda. A luzada da lúa de agosto acariñará sobre o meu rostro, ollo branco, pupila negra. Son eu quen te mira a ti, ollo negro, pupila branca. Es ti que me mira a mí. Luzada da lúa de abril, deixarás a terra mollada, lueiro das mil luzadas. Fecha os ollos e vai dormir. Temos que dar o tempo para poder facer planos. Se fai sol, saímos. E se chove, xogamos a pádel. Agora sí, deixemos con Malak e Fátima. Hoxe será en galego e en castelán. Adiante, compañeiras. Xa estamos en outono. Eu son Malak, cheguei a Galicia fai 4 anos. Hoxe falarei desde Marruecos e vou a contar unha poema con a miña compañera Fátima, que tamén veu de Marruecos fai 8 meses. Le cielo se llena de astros y armonía. Tal como as nubes, os espacios ínimos do ceo. Ya un alma de las flores escuche os espera. Moi ben, compañeiras. E por último, Xian e Eric, que farán unha sección sobre ciencia chamada Olfato de Ciencia. E sen máis dilación, deixovos cos nosos compañeiros. Chámame Eric, no olfato de científico, no libro Debaixo da Terra de Alexandra Micielinska podedes aprender cousas moi curiosas. Entre elas fala de que os restos ocultos baixo a terra de hai case millóns de anos son un material fantástico para os arqueólogos. Explica como os arqueólogos poden saber casi a idade exacta dunha peza de cerámica, analizado a distribución das partículas de ferro que conteñen. Ola, son Xian, e tamén temos libros que falan mesmo do cerebro. Como pensabades que iban a descubrir todo o secreto do cerebro? Pois vademos a sorprender, porque a forma de que averiguaron con os funcionamentos do cerebro foi lonxeando como se fora unha fuxiva de polvo. Fai moitos anos, pero non tantos anos, un científico decidiu lonxear o cerebro e así descubriu o seu secreto. O libro no que leí esta cousa tan interesante foi no libro titulado Que pasa en tu cabeza? El cerebro y la neurociencia, de Sara Caprogossi e Simone Macri. Moitas grazas a todos e a todas por escoitar. Este foi o noso primeiro programa. Ata aquí o noso programa e damosvos a despedida.